temos na Radio Turonio un tesouro vivo do pasado, un dos grupos musicais máis antigos do Val Miñor. Ainda que son 5 persoas, os están connosco Suso Sousa máis Manolo Sousa, dous irmáns que levan a música na pero súa... son eles os que teñen que falar, non ti, digo eu, non sei. Tamén é verdade. Xa que estamos, poderíades dicir canto tempo levades no grupo? A quen lle preguntas, a Suso ou a Manolo? A quen queira. A quen queira. Bueno, pois eu vouche dicir porque son o máis antigo da agrupación, xa que empecé con 10 anos. Xa era un neniño aínda, sabes? Ahora xa tiño barba. Pero daquela non tiña unha peluxa aí que me estaba molestando. Bueno, entón, tiña 10 anos, así que figúrate como tiña ahora non che digo edad porque se non basta asustar, pero sí, o sea, xa levo moitos anos co Terribles. Outra preguntita? Suso? Suso, ti canto levas no grupo? Eu? Home, levo tempo tamén, pero non tanto como ele. Canto, máis ou menos? Dillo ti, máis ou menos, a ver, home. Porque ti xa focha gaiteiro tamén antes de entrar cos Terribles. Sí, é verdad que sí. Pero, a ver, o dos Terribles eu recórdome... Home, non vas a recordar. Daquela maneira tamén, O noso pai era o fundador. Era o fundador, efectivamente. Bueno, algunha outra pregunta que queredes saber? Sí. Que funcións ten cada un no grupo? Pois os dous temos, verdad, irmán, temos os dous que a mesma función. Son pieles, o tambor é bombo. Non hai gaita, nin hai nada, son pieles. O sea, el bombeiro son o tamborileiro. Así de como sona. Sí. Ao comezo canto sedes? O comezo desta nova temporada ou antiguamente? Da nova temporada? Sí. Bueno, empezamos sendo 4, logo veu outro máis 5 e logo veu outro máis 6. Ao final agora quedamos 5. Sí, que estamos ejerciendo agora o tema, Pero... E que funcións desempeñan cada un? Pois cada un, oye, mira, aí temos variación, menos teu abuelo máis eu, que somos os que temos sempre o mismo de pieles. Os demais, pois hai un gaiteiro que toca a flauta, que toca o saxofón, hai outro gaiteiro que toca acordeón, toca a gaita igual, toca a senfona, o sea, os outros son músicos e, vamos, tocan varios instrumentos, entre saxofón, clarinete, hai variación, menos nós que somos moi tercos nese tema, sabes? Vale. Sí. Nós meternos o bombo e o tambor e zafarvos. Mira, vamos a facer unha pregunta agora, perdona. Sabedes que música estaba sonando? Non. Dicirme que é? Unha rumba, unha muñeira, unha jota, un paso doble? Que é? Valeria, tío. Sí. Que é? Eu que sei, un... Non sei. É unha rumba, muller, veña, xa está. Vale. Ala, para quitarte de dudas. Para que sepas o que é unha rumba, Vale. Como se chama? A rumba de Pepe. E sabedes por qué? Por qué? Que vos lo conte. Porque un día, nun final de ano, que facíamos carreiras polas casas, a tocar para pasalo ben, e resulta que inventamos esa canción. Pois nós temos un irmán máis vello que tamén tocou cos Terribles. Entonces chamanlle Pepe. Bueno, os amigos chamanlle José, eu que sei. Pepe en galego. Entonces, dedicouse a ele esa peza. Na casa dele un día empezamos con esa chinqueta punque champín. Mira ti, aí saliu a rumba de Pepe. E aí lle quedou o nombre de rumba de Pepe. Bueno, ala, entrevistar, venga. Vale. Tendes feito moitas cancións, algunhas aínda as podes conservar antes da nova xuntanza do grupo. Como conseguiste? Xa que ao comezo do grupo non había partituras. Non había, pero tiñas un tártarabuelo que tiña unha memoria increíble, sabes? Entonces todo o canto recollía por aí, era como unha grabadora. Recollía todo e puña a casa e metíallo na cabeza ao resto dos músicos. Entonces moitas pezas son recollidas de outros grupos. Hai incluso unha banda de música. Pero moitas foron feitas aí. E nós agora, por exemplo, a nova etapa que tomamos dos Terribles, aí fixamos moitas cancións nós. O sea, o disco que temos das antiguas, o primeiro disco primeiro disco que sacamos, hai como 10 cancións que son recollidas dos Terribles antiguos. Pero o resto foi feito nós. E o novo disco último que sacamos, ese xa hai 3 ou 4 das antiguas cancións, das antiguas pezas, pero xa o resto son todas feitas por nós.
sí. Se estades a pensar nun novo disco? Como? Si xa estades a pensar nun novo disco. Claro, efectivamente, estamos aí xa fabricando un disco novo, xa con pezas un pouco tamén das antiguas, renovadas, sí, e despois algunha nova tamén, claro, por suposto. E nos daríades algún avance? Fálame por iso que non te oio. E nos daríades algún avance? Si faríamos algún avance? Sí. Das piezas novas. Sí, cantas vades meter no novo disco? Pode ser, vamos, o disco será de 12 cancións, 12 pezas. Entonces, pois será, non sei, meteremos 4, 5, 6, tal vez novas, renovadas, o sea, renovadas o resto. Das mismas que tiñamos antiguas, pero con novos instrumentos, porque tamén temos agregouse tamén para un violín, vamos a ter un violín tamén na agrupación. Que, por certo, é muller. Claro, para que miredes para que miredes que non somos machistas, ni hablar, Sí. Sí. E cando crees que sacaredes o disco? Pois estamos cara ao verano, verdad, Imán? Sí. Estamos cara ao verano, pois aí no cara ao verano aí no non sei, aí entre julio, por aí andaremos aí, sí. En agosto ten que estar xa o disco. Sí, ten que estar, bueno, ou julio xa, En julio ten que estar xa o disco á venta. Bueno, o grupo separouse e logo duns anos volveronse a xuntar. Como ou por que vos xuntastedes? Bueno, eu estou falando todo eu, é que tamén fun quizás o fundador da segunda parte dos Terribles. Efectivamente. Porque sempre foi un músico, e a música leva nas venas, levámola nas venas. Entonces tuve un momento que paramos, os Terribles pararon, non ala polos 60 e tantos, 68 me parece que terminaron, porque depois viñeron as orquestas, taparon todo este tema, e quedaron as músicas tradicionais, quedaron un pouco flacas, non? Entón terminou. Eu seguín tocando en orquestas e tal vez por aí, pero deixei as orquestas, que era moi aburrido, a mí gustaba máis a música nosa, a música de fundamento Entonces aí foi o que empecé a organizar outra vez o tema e bueno, fun quizás o fundador desta nova etapa. Sí que foi, sí. Ao comezo era descatro, pero como foi a incorporación de novas persoas? Bueno, mira, si queres un dos que entraron no grupo, uns que entraron no grupo que foi moi casual, pero que foi un gran músico, un gran persona, por certo, Xaime Estévez, por exemplo. Este home un día foi cortar o pelo, eu fun peluquero, sabíades, sí? E cortei o pelo moito. Fun donante tamén, xa che quedei sin el, ves? Entonces, que pasou? Que este home foi un día a cortar o pelo, eu conocía porque salía na prensa, eu como tiña este máis está aquí no libro tamén, tiña na peluquería teño as fotos todos dos Terribles antiguas, entón preguntoume e se me quera iso, dicía, non temos un grupo que se chaman os Terribles, pois me interesan e tal, e depois vai hoste un día ao ensaio e aí nos vemos e tal. Efectivamente, que foi ao ensaio, gustoulle o que estamos facendo e quedouse no grupo. O sea, quedouse porque lle gustou, mirou que había unha gran armonía entre nós, entre os familia e tal, que iban moi ben, e tocábamos moi ben, e tel gustoulle e quedou aí. Por certo, que fixemos unha gran persona, metendo no grupo. Sí, un gran fichaje, sí. Un fichaje bo. Que diferencias vedes do vello ao novo grupo? Que diferencia? Porque a xuventud, pola xuventud que diferencia vai haber? A música é a mesma, a xuventud que se agregou aquí, entonces iso foi, para nós foi unha gran, claro. A ver, nós agora temos que estar pensando que temos que ir deixando o tema, entonces estamos recollendo e que a música soe ben, e que todo sea ben para que a xuventud se meta outra vez neste, e que non deixe morrer este a ver, me explico ben ou non? Ben, Sala. É verdade, o vosso pai como facía para que vos lembrara destas pezas? Pois era moi machacón, o sea, estas pezas ten que ir así, botábamos o mellor no ensaio, botábamos o mellor 3 ou 4 ensaios a machacar a mesma peza sempre. Entonces, claro, tiña que meterse, xa metía hasta que te ibas a dormir e quedaba xa peza todavía aí funcionando. O sea que, bueno, podíamos contar unha anécdota curiosa, non? Vou a contar, porque estamos entre familia. Vou a contar. Sabedes que unha das pezas recollidas do segundo disco, unha peza, non vos digo cuál,
pero unha peza recollida do segundo disco que era dos antigos terribles, que fomos recordando pouco a pouco na memoria. Sabedes que estaba sentado no váter cando me recordéis a peza? É certo, polo que dixe ele. É moi certo eso, Tanto é que era para poñer a canción do váter, pero vamos, ao final quedou como canción, non che digo o nombre. Sí, foi aí. É que no váter recordanse moitas cousas, que estás sentado moi cómodamente aí. Bueno, outra preguntita. A ver, polo paso do grupo hai unha persoa que foi exalumno do IES de Radio Turonio. Surso, daquela non era moi bo estudante, dixéronme. O cal non entreime mal, xa non está no grupo. Como se fixestedes para encontrar o novo posto de gaita? Bueno, porque, a ver, este Xaime Estevez, que é o que toca acordeón, toca gaita e tal, resulta que non é solamente músico, ten os fillos que son músicos tamén. Entonces, un dos fillos, que é un número uno en saxo, no, que é, está tocando nas orquestas de cámara de Vigo, está tocando é un fenómeno. Entonces, gustoulle os terribles, entrou no grupo. Un día dixo que lle gustaría entrar, nos vamos de acordo, por gran músico que é o chaval, é de maravilla. E logo ten unha hermana, que é o que digo eu, que está tamén sabendo aprender música, porque a música sale dai da raíz e sigue. Sí. Entonces tamén toca o violín. E temos unhas pezas xa tamén fixo de violín. Xa fixo con nós un par de concertos. Sí. Sí. E agora está a dar clases de gaita, non? Quién? Xaime, sí. Sí, está dando clases de gaita. Clases de gaita. É profesor de escola, non sei que materia de que nivel é, pero é máis é profesor de, dá canto tamén, ten coro de voces moi tamén. Bonito. Moi bonito, sí. Actuou con nós en Bayona. Hoxe estamos a por un repertorio dos vosos discos, pero nós temos unha dúbida. Sodes vos quen compoñe desas cancións? Como dixeche que non te... Que sodes vos os que compoñe desas cancións? Sí, claro. Sí, a nivel... Home, a nosa memoria xa non está moi reluciente, pero pero temos a Xaime, que é un gran compositor, el compón pezas e tal. É un psicólogo, a ver, é un home que... Entonces, o fillo, mira, ahora temos un par de cancións que, porque aparte do fillo, é máis a filla, que tamén temos outro rapaz, que tamén estuvo por aquí, non sei en que colexio, pero está por aquí. No, está en eso de aí abajo. Vale. Como? Sí, entonces temos Adrián, que se chama Adrián, el inventou unha canción que xa temos no grupo, e o fillo de Xaime outra canción que tamén xa temos no grupo. O sea que... Composto por eles. Efectivamente. Iso é bonito, A ver, que aí mírase que a xuventud... Vale, por eso digo que nós estamos aí en camiño de alá, queremos que alguén colla o acá. Aí está. Cando soubechedes que vos gustaba tocar? Cando supemos que nos gustaba tocar. Cando empezastedes a descubrir os vosos gustos da música? Pero ti, Suso, tamén fala un pouco, mira, que estás moi calado. Sí, senón depois atrajanto e non... Claro, mira, despacha. Bueno, que dice que... Viña, tira. Nos ensaios... Mira, o micro está aí, Vale, sí. Aquí estaba yo falando a esta. Pois para ti fala que te vai oír igual. Nos ensaios, e se acordo meu, porque ela era maior que eu, claro. Inda eos. Déxame falar, senón corto, bueno. Cando iban a ensaiar, había un banco ali, no ensaio, había un banco nun galpón, que... Empezaban a tocar os terribles, a ensaiar. E este estaba detrás cun palillo, con 2 paus, e tocaba encima do banco. Tic. É verdade ou non? Sí, bueno. Sí, verdade. E aí foi donde ele empezou a subir para arriba, viña e dalle. A ver, era un renacuajo pequeno. E ti? Indogueos, pero bueno. Eu non me dou por nada disso, mira. E como subeches que... Que pasa? Que máis adiante non existían os terribles. Entonces o finado papá enseñaba a tocar a gaita a Xurxo, a Verónica e moitos máis enseñou. Entonces fixemos un grupito nós, que eran os do Val Miñor. Eu tocaba o bombo, teu tío Roberto
tocaba o tambor, Suso a gaita, en fin, tiñanos un grupiño que fixamos despois nós, que iso morreu, claro. Agora ti, Manolo, tocas no grupo O Tambor. Non che dixen que era de Pieles? Pois o tambor, claro. Claro. Se de Pieles é o tambor. Dime. E ti, Suso, tocas o bombo, pero sabedes tocar algún instrumento máis? No, a pandereta. E ti? Eu tamén, eu sei tocar, eu sei tocar de todo o que sea de Pieles, moi ben. Do resto non me van. Ahora, canto moi ben, sabedes? Sí. Sí, canto, unha maravilla. Que canto está... Xa vos lo farei cantar agora, verades, agora. Ben, pois, quen vos ensinou? Que non señor a que? A que? A tocar. A tocar? Pois eso. A estar ali no ensayo, que acabo de decir. Claro, os Onde ensaios dos practicaba? terribles, os ensaios do final do mapá, que era o que tiña os ensaios na casa, e aí empezamos, prácticamente, pois eu empecé aí encima dun banco, como dixo meu hermano, con palillo, veña, dalle que te pego. Claro. E aí, é máis por accidente, porque non foi accidente, antes a xente emigraba para fora do país, para Sudamérica. E marchou o Caixeiro, que era Manuel Zapateiro, que era padriño de meu irmán. Marchou el urgente, que esas cousas que barco, marchou. E había un montón de compromisos. E claro, meu pai non tiña quen agarrar, collón a min. E aí empecé con 10 anos. Apenas dormía menos palco, que daba cada patada. Oh, desperta. Bueno, ahora vai a sonar unha canción nosa, non? Así. Agora vai A dos sonar- terribles, que dirán? Sí. Veña. ¿Qué dirán por ahí? Veña. ¿Qué dirán? Los terribles estamos aquí. ¿Qué dirán por ahí? ¿Qué dirán? Los terribles estamos aquí. Chimpún. Olé. Aí quedou. Veña. Bueno, aquí acabouse o programa. Podes despedir por vos tamén. Bueno, non sei, queremos despedirme a ver, por min seguía a entrevista, a verdad que me está sendo moi agradable e unha maravilla. Entonces, por min seguía, o que pasa que queredes terminar, pois hai que terminar e deixar paso aos demais. Pois entonces, gracias por entrevistarnos, gracias ás dúas, que sodes moi buenas, e estades un poquinho nerviosas, que é normal. Nós xa temos moito vuelo por diante, así. Pero vamos, igual estamos moi contentos, non, irmán? Pero o control de sonido, Irmán, cuidado, todos moi vos, todos moi vos. Está todo moi ben. Vale, pois nada, Moitas adiós. grazas. E aquí están os terribles para o que faga falta, vale? Vale. Vale. Though you may not drive a great big Cadillac. 13F.